26 vai ser para todos e para todas un ano de felicidade, un ano de alegría e un ano de conseguir xuntos e xuntas todo aquilo que anhelamos. Así que vos pido, non sei se todo o mundo xa ten a súa copa na man. Vamos a levantar a nosa copa de cava de almendralejo que nos regalan. Por este 2020. Try to crush me with goodbyes.